Aquí podemos ver descrita a tecnoloxía que se usa, é unha citometría de fluxo, na que se introduce, se carga con seme, do que vamos a facer esa separación dos espermatozoides, adquiren unha carga eléctrica mediante un proceso de rotación dun cristal piezoeléctrico e despois se van a separar en virtude desa carga eléctrica. Para un lado se recollerían espermatozoides X que van dar lugar ás femias e para outro se recollerían os que van dar lugar aos machos e incluso habría un terceiro depósito onde irían perdas que non irían nin para un sitio nin para outro. A particularidade do semen sexado é que ten unha menor fertilidade que o semen convencional. Entón, as técnicas que se van a describir son para conseguir unha maior fertilidade na medida en que a técnica de descongelación da palleta é un factor crítico. Partimos de unha boa localización da palleta no tanque para facer o máis rápido posible a extracción da palleta e non ter que andar sacando palletas que non son ou demorando o proceso de extraer a palleta do tanque de seme. E introducimos nun termo con auga quente a 35 grados. Previamente podemos quitarlle a escarcha que ten cun papel limpo para que favorecer que a temperatura onde vamos a mergullar a palleta non baixe máis alá desa temperatura óptima dos 35 grados. Ali ten que estar a palleta mergullada en torno aos 40 segundos, 35 ou 40 segundos aproximadamente, e unha vez pasado ese tempo xa é cando podemos dispoñer da palleta para introducirla na vaina e a partir de aí xa proceder á inseminación. Estas técnicas, inda que son importantes con semen sexado, son extrapolables a todo tipo de semen convencional, xa que sempre vamos a mellorar a fertilidade das dosis con estas técnicas.